en este contexto, porque unha a unha, segundo lle iremos desgranando as nosas propostas, teñen que ver con corrixir a política do Partido Popular, poñer os negocios por riba das persoas. Por iso, somos conscientes tamén, xa o adiantamos, que as nosas propostas son mínimas, son cuestións mínimas que poden atallar nalgúnha medida de valor social do país, pero son insuficientes na medida en que deberían vir acompañadas, xa se dixo esta mañá en reiteradas ocasións, dos cambios legislativos que se fixeron durante a crise, da derogación deses cambios legislativos no marco estatal que se puxeron as institucións ao servizo da Troika, como xa lle sinalou en Marea pola mañá, e que nin siquiera quizáis é suficiente, pois nun Estado sin soberanía monetaria o que se poida facer no Estado e que compre tamén ter unha perspectiva continental. Pero, en fin, vayamos ao que nos toca, que son os orzamentos da Xunta. Nos, na alternativa orzamentaria de En Marea, xa propoñíamos elevar notablemente o investimento en políticas sociais. Por iso, propoñemos nesta moción que nos orzamentos de 2019 poden o facer, se o consideran, o investimento en acción e promoción social se eleve en canto menos 120 millóns de euros. Temos que reverter a caída do peso do orzamento da Xunta no conxunto da economía. A alternativa orzamentaria de En Marea era viable e así o propuxemos nos orzamentos de 2018. Non aceptaron, teñen oportunidade de comprometerse cara a 2019. Isto somos conscientes tamén que ten que vir acompañado de un cambio para os concellos. No informe de desenvolvemento dos servizos sociais en Galicia que sinalamos na interpelación, o noso país ocupa o número 13º en canto a desenvolvemento do sistema de servizos sociais no conxunto do Estado. Isto inclúe tamén os concellos, non só a Xunta, pero que hai que ter en conta que estes concellos estaban amordazados por esos cambios legislativos dos que falábamos, que eles recortan recursos e, sobre todo, a capacidade de ter persoal para atender os servizos sociais. Servicios que, por certo, malia non ser da súa competencia, durante a crise se tiveron que facer cargo deles por deixación tamén das administracións superiores, como é o caso da Xunta. Outra das cuestións que propoñemos, aínda que seña unha moción sobre aumento de investimento en servizos sociais e tamén aumentar os orzamentos en materia de promoción do emprego, é fundamental. Na nosa sociedade, o emprego ata agora pois era, digamos, o garante da inclusión social. Mas neste momento, o emprego xa non garante sair da pobreza. Por eso, ademais de promocionar o emprego, máis e mellor emprego é o que precisa este país para deter o devalo demográfico, sinalaba o conselleiro estes días que vai haber unha lei de impulso demográfico, por moita lei que fagan, se non temos empregos dignos, non haberá un cambio demográfico, pero aparte de que necesitemos emprego, necesitamos tamén un cambio no modelo da Risga. Por qué? A Risga non é reformable na medida en que a crise trouxo novas formas de pobreza, trouxo novos perfis de pobreza, perfis relacionados tamén con ese emprego precario. A Risga, por dar un dato, para 2018 vostedes poñen que percibirán a Risga unhas 10.800 persoas, pero é que en 2016 había 154.306 persoas cobrando menos de 3.000 euros de ingresos anuais. É urxente reformar a Risga, por eso nos lle poñemos unha proposta de unha primeira fase de un cambio para un modelo de renda social que non seña condicionada, que elimine burocracia innecesaria e que permita as persoas a inclusión social, porque non o está facendo. Os problemas da Risga durante estes anos impulsaron unha lei, a lei de servizos sociais, a lei de inclusión social, que non tiña consenso entre as persoas profesionais. O seguinte ano desa lei houve retrasos tremendos na tramitación da Risga e logo houve denegacións da Risga que raian no delictivo. Persoas que non tiñan outro recurso de protección social non podían acceder á Risga por requisitos inasumibles e que os propios persoal técnico de servizos sociais dos concellos lles decían que non era de recibo. A Risga hai que reformala, a Risga hai que derogala e hai que ter outro modelo. Por iso teñen a oportunidade de apoiar, ir camiñando cara a él. Outro punto que propoñemos é a necesidade de recuperar os dereitos do emprego público. É fundamental un persoal suficiente con boas condicións laborais para prestar servizos de calidade. Xa sinalamos aquí o exemplo dos centros de política social con persoal saturado, cos dereitos recortados pola famosa lei de emprego público, que a súa vez, pois, si continúa senda das leis estatais que recortan dereitos, persoal saturado, persoal sen descanso, é igual a maior accidentabilidade laboral e
o 40 e pico% da mesma débese ao sobreesforzo. Por lo tanto, temos que reverter esa situación se queremos servizos sociais de calidade. Outra das cuestións que propoñemos é deter a privatización na área de menores, que é unha das áreas, a das servizos sociais especializados da área de menores da Xunta, con maior grado de privatización. Están privatizados programas, están privatizados pois servizos como de atención psicolóxica ou están moi privatizados os centros de atención a menores que deben ser internados nun centro. Nos propoñemos impulsar a xestión pública do acollemento de menores porque non é de recibo que a maior parte desta atención teña que ver pois, coa xestión privada. Novamente estamos nesa cuestión de primeiro os negocios, logo as persoas. Exemplos, podemos ir a exemplos concretos. O Centro de Menores de Monte Alegre continuamente na Comisión Quinta se ten traído esa situación de que continúa pechado e que se misturan noutro centro pois perfis de menores que non deberían estar misturados. Diversidade funcional, non saímos de Ourense. É preciso aumentar a atención residencial a persoas con diversidade funcional no eido público. Temos aí o famoso Centro de Atención a Diversidade Funcional, unha movilización social que levou a provincia de Ourense enteira, que levou a rectificar a Consellería, a recoñecer que facía falta un centro público de atención á diversidade funcional en Ourense, e aínda así, neste ano, pois apenas se consignan fondos para o mesmo. Outro dos puntos. Necesitamos urxentemente máis prazas de acollida para mulleres vítimas de violencia machista. É dramática a situación na cal, pois, por exemplo, a Casa de Acollida de Mulleres da Coruña se atopa saturada e as mulleres vítimas de violencia machista da área de Santiago teñen que ir a Ferrol ou mesmo a Vigo, cando non hai praza. Mesmo teñen que decidir rapidamente nun ou dous días se aceptan esa praza, porque non hai prazas. Enseguida se quedan sen praza. É fundamental isto, aumentar os fondos para centros de acollida de mulleres víctimas de violencia machista. Dicimos, pois por comezar por un punto no 2019, unha casa de acollida para a área de Compostela. Dependencia, xa falamos outro día, é fundamental exixir que o Estado asuma o 50% do gasto total, pero é que ademais somos a comunidade autónoma unha das comunidades con maior copago nos servizos cando a pensión media das máis baixas, a famosa carta entón anunciando a suba do 0,25 é unha burla, tendo en conta ademais que as persoas maiores galegas perderon un 3% do poder de compra dende 2010 de media. Outra situación que compra tallar, sendo o noso país un dos que ten unha maior tasa de persoas sen fogar, é fundamental unha estrategia galega. A isto responderonos estes días a unha pregunta de En Marea dicindo que sí, que van facer e que están facendo un estudo que non que o están facendo en colaboración coa Cruz Vermella, pero ata o de agora negáronnos mesmo en comisión a necesidade de impulsar unha iniciativa específica, un modelo específico de atención ás persoas sen fogar cando é algo que lle lo exixe a propia Unión Europea e o propio Plan Estatal. Residencias públicas, non me queda tempo, pero creo que foi exposto suficientemente na interpelación. Temos un modelo privatizado, en lugar de tender cara a dotación de maiores plazas públicas, a Xunta costalle máis pagar unha residencia nun centro concertado, costalle máis o que unha persoa este nun centro concertado que unha praza pública. Polo tanto, cómpre cambiar o modelo, porque estamos nunha cuestión de modelo. Ou os negocios ou as persoas así. Propoñemos que se revirta, que se aumenten as prazas públicas en residencias da terceira idade até cubrir, canto menos en 2020, a demanda existente. É unha cuestión de modelo. Todas as propostas que lle traemos son de modelo. Modelo de apostar polo público, de apostar polas persoas fronte aos negocios. Gracias, señora Vázquez Verao. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señora Prado. Moi boa tarde. Vou empezar dicindo que imos apoiar esta iniciativa que presenta En Marea, unha iniciativa pois, que aborda moitos dos aspectos relativos a dependencia, a discapacidade, a menores, que aborda cantidad de temas pois, que están sin resolver. E presentámoslle unha enmenda
Simplemente para incidir en unos aspectos que no, a Obenega pues nos preocupa moito, ¿no? Y es que dentro de esta realidad de situación da lista de espera, tanto de dependencia como lista de espera en discapacidade, para ser avaliados y que, por lo tanto, de esa avaliación se derive el reconocimiento de los recursos pertinentes, pues siguen a ser tremendamente elevadas y no se está dando respuesta, ¿no? Y luego, para incidir también en una cuestión que queremos dejar clara, hacía ahora referencia, diputada de En Marea, a residencias públicas y a dispositivos públicos, pero no son pocas las veces, sino yo diría que incluso casi siempre que por parte del Gobierno o del Partido Popular se refieren a las plazas que con orzamentos públicos se pagan en entidades privadas, chámalle plazas públicas, porque son pagadas con recursos públicos, con lo cual yo doy por supuesto que a autora da iniciativa sí o ten claro, pero para que quede realmente claro que o que estamos a defender en Obenega é unha rede propia, un cambio de rumbo que na vez de recursos públicos para capitalizar empresas privadas, o que queremos deixar ben claro é que queremos destino ou recursos públicos para crear unha rede pública, enteiramente pública, non que sexa o mismo a misma folla de ruta que no caso da sanidade ou no caso do ensino, que baixo esas figuras de concertos ou colaboracións ou convenios, pois o que está facendo é que non exista unha auténtica rede pública, e que no momento en que por alguna razón se deixe de ter estos concertos, encontrarémonos con que o Goberno galego, os galegos galegas, pois non temos unha rede propia, non temos centros propios, porque o que se está facendo é destinar eses cartos públicos a que sexan as empresas privadas os que creen esas infraestructuras. E por iso, pois, a razón de ser da emenda, non? Que lo que pide pues, es poner en marcha de sitio inmediato un plan de atención a las personas en lista de espera, tanto para una avaliación como para que se materialicen las ayudas que tengan reconocido a través de la ley de dependencia, o dimensionamiento del cadro de personal de la Consellería de Política Social, tanto para eliminar las demoras en el registro de solicitudes de dependencia, la realización de las avaliaciones e da PIA, e o mismo no que se refiere ao EVO, non? De logo, preocúpanos moito que a realidade de Galiza sexa unha poboación pois envellecida, que vaya en aumento, e que de eso non se derive pois actuacións que vayan a solucionar estes problemas. Preocúpanos moito que, sendo Galiza unha das comunidades máis envellecidas e, polo tanto, onde o peso da poboación en situación de dependencia é moito máis elevado en relación a poboación total, pois que os recursos destinados a atender a esta situación de dependencia pois que estén por debaixo en gasto por habitante, por debaixo da media do Estado. Preocúpanos que esa tendencia, na vez de rectificarse, pois vaya en aumento. De logo, parecenos máis que evidente que é preciso as cuestións que se establecen aquí na iniciativa de que é necesario aumentar os recursos para rematar pois co limbo da dependencia. E dun xeito tamén a salientar, preocúpanos o que está a significar para moitas persoas o non ter recoñecido o dereito de discapacidade. Isto o que fai é que a falta de recoñecemento deste grado supón a demora no acceso a determinados beneficios sociais, que supoñen pois, unha mellora no económico, no familiar, no acceso á formación ou a facilidades para acceder a un emprego. Moitas destas persoas, en tanto non teñen recoñecido este o grado de dependencia, non poden acceder a ninguna destas cuestións. Estamos a falar de demoras non de días, ni siquiera de meses, estamos a falar de demoras de anos, o cal parece evidente pois que o presuizo que se lle está a causar a estas persoas é máis que evidente. Son cuestións que vemos reclamando pois insistentemente, pero desde logo, en tanto non se solucionen, seguiremos reclamando. Moitas gracias. Gracias, señora Prado. Grupo Parlamentario Socialista, señora Blanco. Moitas gracias, presidente.
Muy boa tarde, señorías. Pois nos imos a votar a favor desta iniciativa. É certo que se tratan moitos puntos, que casi, señora Vázquez Verao, permítame decir, un programa electoral completo, porque trata, como dicía, moitos temas, pero sí que consideramos que é importante cada un deles e todos en conxunto. E é porque en Galicia hai agora mesmo, segundo datos do propio Ministerio de Hacienda, 1,2 millóns de persoas que están en situación de precariedade. No mellor dos casos son 1000 euristas e no peor pues están situados xa no umbral da pobreza. Ante esta situación, o que se deberá requerir, o que se entende que deberá facer un goberno e invertir en servizos sociais, pois non, resulta que vou a dar varios datos que creo que son significativos. O informe do Índice de Desenvolvemento de Servicios Sociais pois nos indica que somos o terceiro posto pola cola en financiamento. Investimento habitante ano, 274,91 euros, o terceiro pola cola, suspenso. Atención en prazas residenciais, 1,08 por cada 100 habitantes, fronte aos, por exemplo, os 4,5 de Extremadura. En dependencia, suspenso, índice de cobertura de 6,4, en España unha media dun 8,5. E vamos a outro informe oficial, que non é do Grupo Socialista, o Inserso, o informe do Ministerio de Sanidade. Servizo de axuda ao domicilio, suspenso, índice de cobertura por debaixo da media estatal. En teleasistencia, suspenso, índice de cobertura, señorías, 4 veces por debaixo da media estatal. Centros de día, financiamento público dos centros de día en esta comunidade autónoma, 54%, en España o 40% de media. Atención residencial, número de prazas privadas en Galicia son o 68 por centro, en España de media o 44%. Entón, claro, cando alguén di que os servicios sociais en Galicia pues, van ben, pues, nos, dende logo, o que decimos é o de sempre, que cando se revisan estos informes o casualidade, aquelas comunidades que están gobernadas pola dereita ofrecen os peores índices en casi todo, e é precisamente porque a igualdade de oportunidades é, por moito que lle molesta, señorías do Partido Popular, unha cuestión totalmente ideolóxica. O non invertir en servicios sociais non é unha casualidade e non é unha coincidencia. Aquí falaba a señora Vázquez Verao antes do Centro de Atención a Persoas de Diversidade Funcional de Ourense, que sí, é certo que tiveron que sair a rúas para que a Xunta simplemente se planteara este tema na única provincia que non conta con un centro destas características, e resulta que o orzamento vemos este ano que é claramente insuficiente e que non hai un programa plurianual para poñelo en marcha e que non se vai a facer tal e como se prometeu esas familias. E poderíamos falar en materia de diversidade funcional tamén de por que o CEGADI, ese centro importantísimo en Santiago de Compostela, que foi tamén pues, proxectado por un goberno progresista e con os terreos que se cederon tamén por o Concello de Santiago cando estábamos a gobernar, leva anos paralizado, un centro a vanguarda en materia de discapacidade, capacidade que está totalmente paralizado e que nos veñen prometendo un ano tras outro que vai a abrirse, que non nos desesperemos e resulta que ese centro non dá chegado, co cual nos sí que pensamos, sí que vemos que é necesario incrementar ese orzamento en materia de servizos sociais, sí que pensamos que é unha cuestión ideolóxica, como lles dicía, que os gobernos da dereita que suspenden en financiamento e que hoxe, como estamos o día, podemos decir que escoitando ao señor Correa no Congreso dos Deputados, aínda que suspenden en financiamento de servizos sociais, está claro que en financiamento ilegal de partidos políticos teñen un sobresaliente. E máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Branco. Grupo Parlamentario Popular, señora Rodríguez Arias. Gracias, señor presidente. Hoxe o Grupo de En Marea presenta unha moción
que contén 12, concretamente 12 puntos, onde se abordan cuestións diversas como os orzamentos da Xunta de Galicia, a política de menores, a dependencia, a violencia de xénero, o emprego, as prazas públicas, a renda social, etc. Estamos falando de que prácticamente unha enmenda totalidade da política da Xunta de Galicia. E por qué? Pois podemos resumir esta moción en que non lles gusta o modelo do Partido Popular e o que queren é que a Xunta de Galicia aplique o modelo das mareas. Pois ben, para saber se o modelo das mareas é correcto ou non é correcto para aplicar na nosa comunidade, debemos de analizalo. Analizar cal é o seu modelo orzamentario, analizar cal é o seu modelo da renda social e analizar o seu modelo de xestión. Ben, en primeiro lugar, vostedes na súa moción queren que a Xunta de Galicia incremente o orzamento. Ben, orzamento da Consellería de Política Social incrementou nos últimos 5 anos en 293 millóns de euros. Para este ano 2018, Galicia conta con máis de 700 millóns de euros a través da Consellería de Política Social. E cal é o seu modelo de financiamento? Cal é o seu modelo de orzamentos? Pois miren, os que suspenden en financiación de servizos sociais son vostedes, non é o Partido Popular da Xunta de Galicia. Porque, miren, concellos como de Santiago, Vigo ou Pontevedra lideran ese ranking dos concellos que menos invisten en servizos sociais, que menos invisten nas persoas. Polo tanto, a nós nos parece moi ben que vostedes queiran máis orzamentos para as políticas sociais, pero revisen o que están vostedes facendo nos seus concellos cos orzamentos para servizos sociais. Pero claro, é que non somente sei que non dediquen cartos aos servizos sociais, senón que os cartos que vostedes orzamentan logo non os executan. Miren, concellos como Santiago, Coruña ou Ferrol lideran ese ranking de concellos incumplidores, que tendo asignada unha partida para servizos sociais non a gastan, non a executan. Concretamente, o Concello de Santiago deixou o 78% sen executar. O Concello da Coruña, o 71% sen executar. O Concello de Ferrol, o 69% sen executar. Claro, así calqueira pode incrementar os orzamentos de servizos sociais e despois deixan de executar o 78% que lles correspondería investir en servizos sociais. Pero claro, a risga non lles serve, a risga non lles gusta, lles gusta esa verdadeira renda social que eles están poñendo a funcionar nalgúns concellos. A risga da Xunta de Galicia incrementa o seu orzamento e destina 62,4 millóns de euros. Durante o 2017, máis de 14.500 persoas percibiron a risga en Galicia. Vostedes, esa renda básica municipal que puxeron como proxecto piloto no Concello da Coruña, anunciaron que un millar de familias iban a poder percibir esa renda básica municipal. E realmente, a cantas persoas atenderon vostedes con esta renda? Porque creo que non chega a centena. Vostedes destinaron inicialmente 2,1 millóns de euros para poñer en marcha esta renda. ¿Canto destinaron realmente? 300.000. ¿Qué pasó con el resto de los cartos? ¿Qué pasó con ese 1,8 millones de euros que ustedes iban a destinar a pagar esas rendas municipales básicas? ¿A dónde fueron? Luego falan de que la Xunta de Galicia está a privatizar los servicios sociales. Esa cantinela que escoitamos todos os días no Parlamento cando se fala de servizos sociais. Pois ben, a min gustaríame recordarles que o 100% das escolas infantis de competencia municipal dos concellos de Santiago, de Vigo e da Coruña están privatizadas, o 100%. Que o Concello de Vigo ten privatizado o servizo de axuda no fogar, a teleasistencia, o centro de emerxencia social, a intervención familiar, o Concello de Santiago de Compostela. Que pasa? Que prometeron municipalizar as escolas infantis e resulta que o que fixeron cando chegaron ao Concello foi prorrogar os contratos ás empresas concesionarias. E veñen aquí a decir que a Xunta de Galicia está privatizando servizos sociais. Que non pensan as persoas. En quen están pensando vostedes nos concellos? No Concello de Pontevedra privatizan o servizo de axuda no fogar. Xa levan 2 prórrogas, por certo. Señora Prado,
¿O de Pontevedra unha rede pública? ¿É unha rede pública o Servizo de Axuda no Fogar de Pontevedra? ¿O de Pontevedra sí? Ben. E logo piden máis recursos tamén para o Servizo de Axuda no Fogar. 67 millóns de euros é o que destina a Xunta de Galicia, mentres concellos como o de Santiago de Compostela renuncia a horas financiadas pola Xunta cando ten a máis de 100 persoas en listas de espera. O seu modelo, revísenlo. Dende logo, nos non o queremos. Gracias. Gracias, señora Rodríguez Arias. Grupo autor da moción, señora Vázquez de Verao. Pois sí, claro que é unha enmenda de totalidade, claro que son unha serie de cuestións diversas porque abordamos, pensamos, o máis urxente. En canto a cantinela de que os concellos, de que non son capaces de levar adiante as políticas sociais, é que vostedes primeiro recortanlle financiamento, recortanlle capacidade de ter persoal, é evidente que os afogan. Bastante foron capaces de facer os concellos, concretamente da Coruña e de Santiago, con esas rendas sociais municipais que foron capaces de cubrir situacións ás que a Xunta non chegaba. Pero é que non é só iso, é que gracias a esas rendas sociais aceleráronse as tramitacións da Risga na provincia da Coruña e foise reducindo a enorme lista de agarda que había. Eso foi o que impulsou. En canto ao Servizo na Axuda de Fogar do Concello de Compostela, primeiro blindan vostedes antes de sair do goberno un contrato que lles impide ampliar horas e agora pois veñen reclamando. Menos mal que os orzamentos de Compostela para este ano blindan pois os dereitos sociais, apostan polo emprego, que é unha fonte de integración social para emprego para xente moza, e duplican o orzamento no Servizo de Axuda no Fogar. É claro que as rendas municipais non son as verdadeiras rendas sociais, nin siquiera poderíamos aplicar co réxime competencial galego unha verdadeira renda social, pero si ir camiñando cara a un modelo que non fora a miseria que a Risga, porque a Risga, pregúntenlle aos técnicos e técnicas dos concellos que se teñen que enfrentar a denegacións da Risga que se fan con criterios administrativos e non técnicos, porque vostedes desmantelaron, por exemplo, na provincia da Coruña a unidade técnica administrativa da Risga, fanse con criterios administrativos e denéganlle a Risga verdadeiros casos que quedan na miseria social, se non é polos concellos que intentan paliar esa situación. Intentan paliar porque vostedes os afogaron o última, pois mesmo nos orzamentos do 2017 do Estado. Imos aceptar a emenda do BNG porque engade unha cuestión fundamental, que é a necesidade de reducir as listas de agarda tanto na valoración da dependencia como da discapacidade. O propio conselleiro de Política Social o admitía nun almorzo, pero claro, a fórmula que propoñen vostedes non é a de aumentar persoal tanto na Consellería de Política Social como nos equipos de orientación e valoración. Eso é o que hai que facer. Por certo, que todo este despregue de servizos sociais tamén é unha medida fundamental para a conciliación, a que tamén se apelaba esta semana. En fin, pois xa para rematar, aparte de lembrar, xa que estamos con Valencia hoxe todo o tempo, si se podían asemellar a Valencia pois en desenvolver unha renda social un pouco máis digna que arrisgan a aumentar o orzamento de políticas sociais, e tamén na acollida de persoas refuxadas, porque estes días coñecimos que as poucas familias sirias que acollemos en Galicia están pensando en marchar porque non teñen recursos de integración social. Isto é infame e dá a medida do que son as políticas sociais da Xunta de Galicia. O que teñen que facer é exixirlle ao Estado que acolla canto menos ao que se comprometeu teóricamente coa Unión Europea, porque senón serán cómplices dese crime que é deixar as persoas refuxadas a súa sorte. En fin, xa non me queda tempo, sei que non van aceptar esta moción, entón voulles trasladar, xa que hoxe se leva a trasladar o que se di popularmente, se non somos as mareas de Podemos, de Anova, de Esquerda Unida, de Cerna, todo o que dicía o colega Manolo Lago. Vostedes, según día xente, son o partido que privatiza, que rouban os cartos que logo non poden ir a sanidade, servizos sociais e ensino. Eso que se di popularmente, e se se pode trasladar aquí o que se di popularmente, en lugar de chamarles Grupo Popular, imos de chamar grupo do partido corrupto. Nada máis. Gracias. Esa frase de rouba, señora Vázquez Brau. No, perdón.
No, no. Perdón, esa es una frase que lesiona a un grupo, lesiona a dignidad de un grupo. Entre otras personas me lesiona también a mí, porque yo pertenezco al Grupo Popular. E ustedes refirirse a todo grupo. Entonces pido que retire. No retira, chamo yo orden. No, perdón, no, no, chamo yo orden, chame xa esta. Chamé yo orden por la frase. No oí otra. No oí otra. No oí. Yo desde aquí. No oí. Pero tú. Pero tú, no, silencio. Pida una palabra. Pida. No sé. Sí. Pues. Retirada. Ten que retirar las dos, efectivamente, porque no es un grupo corrupto, efectivamente. Entonces quedan retiradas las dos con una llamada de orden, evidentemente. No, pero no se meta usted en eso, por favor, ahora. Pero quiero decir que, disculpe, pero no entendí eso. Si hubiera entendido, efectivamente, hubiera corregido. Pero también les pido a todos que moderen un poco el lenguaje, si es posible. No, todos. Refírome a todos. A ver si nos podemos entender todos. Esto, claro, si no para la presidencia estaré constantemente chamo orden, chamo, en fin. Faciliten un poco el trabajo de la presidencia. Bueno, vamos al siguiente. Siguiente moción es del Grupo Parlamentario de Marea, a través de su diputado, señor Sánchez García, sobre las actuaciones que debe llevar a cabo a Xunta de Galicia y las demandas que debe realizar al Gobierno central en relación con la suba de las tarifas en los peajes de AP9. A esta moción presentó una enmienda del Grupo Parlamentario Socialista por